Este é o momento en que o expríncipe Andrés de Inglaterra abandona a comisaría, queda en liberdade tras máis de 10 horas de arresto. Investigan se filtrou documentos confidenciais do goberno británico no marco do caso Epstein. Os 4 feridos nun incendio nun piso de Ferrol continúan hospitalizados no Hospital Universitario da Coruña. Son 2 adultos de 19 e 25 anos e un menor de 3 que foron rescatados do interior da vivenda. O cuarto ferido é un dos bombeiros que participou nas tarefas de rescate que perdeu unha perna. A subcultura dos terians vive un auténtico auxe a nivel mundial. Son persoas que se identifican con determinados animais e se comportan como tal. Por iso, non é estrano velos ladrando como un can ou miañando como un gato. Este é o momento e a imaxe. O príncipe, o expríncipe Andrés de Inglaterra abandona a comisaría despois de máis de 10 horas de arresto. Investigan se o expríncipe filtrou documentos confidenciais do goberno británico no marco do caso Epstein. A detención de Andrés Mountbatten Windsor, que hoxe fai 66 anos, produciuse no marco dunha investigación tras unha denuncia por supostamente compartir documentos confidenciais con Jeffrey Epstein cando era enviado comercial pro Reino Unido. Polo de agora non se coñecen todos os cargos contra el, pero o expríncipe negou sempre calquera irregularidade. Boas noites. O expríncipe leva tempo apartado da vida pública. O seu irmán, o rei, di que a lei ten que facer o seu traballo. Son as últimas imaxes en liberdade do expríncipe Andrés. O luns pasado paseaba a cabalo pola parcela de Windsor. Este xoves, o mesmo día que fai 66 anos, a sorpresa chegoulle en forma de 8 policías de paisano. O irmán do rei de Inglaterra era detido na súa residencia de Sandringham. As súas relacións co pederasta estadounidense Jeffrey Epstein acabaron por leválo ante a xustiza, aínda que non pola súa vertente sexual, senón por un caso de revelación de segredos. Presuntamente, o exduque de York, cando exercía como representante de comercio internacional do Reino Unido, filtroulle información confidencial a Epstein. O delito de violación de segredos oficiais está penado no Reino Unido con ata 14 anos de cadea. O arresto do seu irmán non alterou a axenda de Carlos III, que horas despois acudía a un desfile de moda en Londres. Antes, o monarca expresara mediante un comunicado a súa profunda preocupación e a súa convicción de que a lei debe seguir o seu curso. Ninguén está por riba da lei, declaraba tamén o primeiro ministro Keir Starmer. Andrés Mountbatten Windsor deixou de ser príncipe en outubro por orde do rei. A súa nai Isabel II xa lle retirara en 2022 todos os seus títulos militares despois de que Virginia Giuffre o acusara de abusar dela en 3 ocasións cando era menor de idade. Un escándalo do que se di que se librou grazas a un multimillonario acordo extraxudicial. A última hora dende Londres é esa, Andrés Mountbatten en liberdade despois de 10 horas detido en comisaría. En España, a denuncia por agresión sexual contra o xefe da Policía Nacional aumenta a presión sobre o ministro Grande Marlaska. Investígase se outros cargos policiais tentaron silenciar á vítima. Dende o Partido Popular piden a dimisión do titular de Interior. O Ministerio do Interior púxolle protección policial á xente que denunciou a José Ángel González por violación. A súa situación complicouse ainda máis dende que transcendeu a querela. Tremendo para ella, se ha difundido su identidad, se ha difundido en todos los grupos de policía nuestra querella y ahora pues están vertiendo toda serie de mentiras sobre ella con tal de dañarla y desacreditarla. Gemma Barroso asumiu provisionalmente a dirección operativa da Policía Nacional. Este xoves contactou coa presunta vítima. Quen non a chamou foi Fernando Grande Marlaska, contouno o seu abogado. Di que a súa clienta está decepcionada coa reacción do ministro. El señor Marlaska tenía que haberle cesado fulminantemente y no permitirle el lujo, después de unas acusaciones tan graves, de dimitir. O principal sindicato policial pide a dimisión de Marlaska e convocou unha protesta o luns ante o Ministerio. Tamén o PP pide o seu cesamento, coñecese ou non de antemán os feitos. Cuesta mucho creer que el ministro de Interior no conociese para nada lo que hacía el número 1 de su policía y lo que hacía el número 2 de su policía. Si el ministro no lo conocía, es un verdadero incompetente. Interior abriu unha investigación para saber se o círculo máis próximo ao DAO encubriu a presunta agresión sexual.
Víctor de Aldama desvela ante o xuíz que ten un sobre con probas sobre o financiamento ilegal do Partido Socialista. Di que lle entregou Delcy Rodríguez durante un encontro cando era vicepresidenta de Venezuela. O sobre era da petroleira estatal venezolana. Víctor de Aldama afirmou tamén na súa declaración na Audiencia Nacional que lle entregou cartos en efectivo a Koldo García e o exministro socialista José Luis Ábalos. E engadiu que lle constan entregas de diñeiro na sede de Ferraz. O Goberno de España vai modificar o Regulamento Xeral de Costas para impedir que as actividades económicas se poidan prorrogar de xeito automático. A delegación en Galicia do Executivo Central difundiu hoxe unha nota do Ministerio de Transición Ecolóxica que explica que os permisos para a presencia de industrias, cetarias ou restaurantes no litoral se van conceder mediante concurso público. A Xunta critica a medida e considera que o Goberno quere eliminar antes de 2050 calquera vestixio de presenza humana nas nosas costas. Goberno galego e central tamén chocan polas competencias dos ríos e dos encoros na nosa comunidade, agora mesmo compartidas entre o Estado e Augas de Galicia. A Xunta quere asumilas de forma íntegra. Creen que unha xestión exclusiva sería máis eficaz, por exemplo, ante os riscos de rebordamentos destes días. É fundamental que haxa avisos únicos, é fundamental que o sistema tamén sexa único. Galicia ten o sistema Merlín, é capaz de dar avisos con 72 horas de antelación para ver o desbordamento dos ríos e, polo tanto, despois poder actuar. Sin embargo, o sistema que segue a Confederación é totalmente distinto. Aquí non pode haber galegos de primeira e de segunda. Esta mañá comezou a nova andaina da Valedora do Pobo. María Dolores Fernández Galiño marca como prioridade deste segundo mandato a defensa do feminismo. Fernández Galiño seguirá á fronte da institución creada para defender as liberdades e dereitos dos galegos. A Valedora leva 6 anos no cargo e vai continuar outros 5. Entre as necesidades dos galegos ten clara a súa prioridade. Facendo do feminismo a sinal de identidade da institución e incluindo a loita contra a violencia de xénero en todas as súas manifestacións, contra o acoso moral, laboral e escolar. Fernández Galiño foi reelixida no Parlamento a semana pasada cos votos favorables do Partido Popular e do BNG e a abstención do Grupo Socialista. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, acompañada por outros membros do partido, visitou un conxunto de 53 novas vivendas que a Xunta está a construir en Pontevedra. Xunto a estas, a Xunta segue a impulsar a construción de novos fogares tanto na provincia de Pontevedra como no resto do territorio galego. Unha realidade do compromiso do Partido Popular e do goberno do presidente Rueda e vemos a diferencia co goberno de España, que o único que vende é fume. Cada día di un dato novo de miles de vivendas que se van a construir ou que vai a poñer en marcha e non pon absolutamente ningunha. Máis asuntos, a Garda Civil apunta o fallo na soldadura ou a rotura do carril como principais causas do accidente de Adamuz en que morreron 46 persoas. No informe inicial remitido ao xulgado tamén se alude a outras hipóteses como a perda dunha peza ou unha sabotaxe, pero destácase que a primeira liña de investigación é un problema na infraestrutura. Os investigadores pediron ao Adif todos os datos sobre os raíz e vías empregados no tramo do sinistro e tamén unha análise de varias soldaduras. As aerolíneas piden unha rebaixa das taxas aéreas. Din que van ter que subir os prezos dos billetes por culpa da suba do 5% nas taxas que anuncia a AENA. El sistema de transporte aéreo que tenemos, como dije al principio, por supuesto, es modélico, ¿no? Que siempre se puede medir, pero una de sus grandes características es que desde hace 30 años aquí se ha democratizado. Entonces, todos esos incrementos, si siguen así, al final, el riesgo es que deje de ser asequible volar y volar vuelve a ser pues, algo al alcance de muy pocos. O Goberno denega á Xunta o acceso ao expediente sancionador da Comisión Europea pola xestión da autoestrada AP9. Así o explicou a conselleira de Infraestructuras, tras manter un encontro ca Unión de Consumidores de Galicia que tamén apoia o rescate. María Martínez Allegue criticou a opacidade do Executivo Central. A conselleira asegura que non van quedar quietos ante o que consideran un ninguneo ca Xunta. O Senado insta o Goberno a emprender de xeito urxente unha reforma integral do treito lucense da Nacional 120. A moción presentou ao Partido Popular e contou co voto a favor do Grupo Socialista. Os populares alertaron do risco que supón para a seguridade viaria o mal estado da estrada e criticaron o Goberno por limitarse a parcheala. Os socialistas admiten que houbo falta de investimento, pero aseguran que vende moitos anos atrás.
Estamos agora en Ferrol, ali continúan hospitalizados os 4 feridos nun incendio nun piso do barrio de Recimil. Son 3 adultos e un neno que foron rescatados do interior dunha vivenda, Xoel. Sí, lembremos, Pablo, que todo aconteceu pouco antes das 6 da mañá nun inmoble situado no número 7 desta Rúa Álvarez de Sotomayor, en pleno barrio de Recimil. Os 4 feridos continúan ingresados, incluindo a ese menor de tan só 3 anos de idade que permanece no choac con pronóstico reservado. Os 3 adultos continúan tamén en estado grave. Trataríase do bombeiro de 49 anos que foi intervido quirúrxicamente esta mesma mañá e a quen foi necesario amputarlle unha perna. A él habería que sumar tamén o mozo de 19 anos que sufriu unha parada cardiorrespiratoria que está ingresado na unidade de queimados e outra rapaza de tan só 24 anos con queimaduras no 5% do seu corpo. Tanto os veciños como os familiares dos afectados agradecen os esforzos dos equipos de rescate, mentres os bombeiros critican a falta de medios. Mentres tanto, a Policía Científica da Policía Nacional continúa investigando o acontecido. Así quedou a entrada da vivenda na que se iniciou o incendio desta mañá no número 7 da Rúa Álvarez de Soutomayor, no barrio ferrolán de Recimil. O lume orixinouse no terceiro andar do edificio contra 6:15 e quedou extinguido 3/4 de hora máis tarde tras a intervención dos bombeiros de Ferrol e Narón. No podíamos ni abrir a puerta, a portazo, con machete, con hacha y todo. Es que no sabía la puerta. Después vino los bomberos, no sé cómo hizo también, ¡pá! Y la abrió también. O incidente deixou 4 feridos, un menor duns 3 anos, unha muller duns 25 e un home de 19. Tamén un bombeiro da dotación de Ferrol que sufriu feridas graves ao quedarlle atrapada a perna na cesta do camión. Neste momento un está sendo atendido en críticos, outro que é o bombeiro do corpo da Policía Local está sometido a unha intervención quirúrxica neste momento e as outras 2 persoas están na unidade de quemados. Inicialmente todos os afectados foron trasladados ao Hospital Arquitecto Macide de Ferrol para posteriormente ser remitidos ao Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Segundo o último parte médico, ambos os adultos e o menor rescatados atópanse na unidade de queimados, mentres que o bombeiro foi remitido á unidade de recuperación tras unha operación na que foi preciso amputarlle a perna. No que respecta aos danos materiais, o incendo calcinou por completo a habitación na que se iniciou. Adicionalmente, o fume deixou danos no resto da vivenda en unha casa lindeira. Polo momento, a orixe do incidente é descoñecida e está a ser investigada pola Policía Científica. Precisamente, os bombeiros de Ferrol mantiveron esta tarde unha reunión co alcalde para abordar as súas demandas. Os bombeiros queixanse dunha falta de efectivos e aseguran que non chegan a cubrir os servizos mínimos por quenda. Pola súa parte, o rexedor José Manuel Rey Varela afirma que o goberno local está a traballar para incrementar o número de profesionais. A pesar do conflito laboral, o alcalde sostén que os protocolos están funcionando. Varios axentes da Garda Civil lograron salvarlle a vida a un neno de 2 anos. Sucedeu na comandancia de Lugo, onde por proximidade acudiron os pais co menor en estado inconsciente por un posible atragoamento. Grazas ás manobras de reanimación realizadas polos gardas, o pequeno puido respirar de novo e por fortuna todo quedou nun susto. Televisión de Galicia tivo acceso hoxe ao atestado do atropelo múltiple da Coruña deste verán. As imaxes que recolleron as cámaras de tráfico xunto á declaración do autor dixen claro que o atropelo foi adrede. As imaxes captadas polas cámaras de seguridade instaladas na zona amosan como o condutor que o 27 de agosto arremeteu contra a multitude que cruzaba pola Praza de Mina acelerou cando o semáforo se abriu pros peóns e trazou unha traxectoria diagonal ata que se detivo bastantes metros máis adiante. Baixou cos brazos en alto e en ningún momento intentou socorrer a ningunha das vítimas. Escuchamos unos gritos y ya fuimos corriendo a la cristalera y claro, vimos a 2 personas atropelladas con el charco de sangre. Se aproximó a toda velocidad, estaba verde para los peatones y arrolló a una multitud de gente. Segundo o atestado que a Policía Local lle remitiu estes días ao xulgado que instrúe o caso, o que tivo acceso á Televisión de Galicia, houbo 7 feridos, a maioría con múltiples fracturas, traumatismos e contusións. O peor parado, un home de 75 anos que sufriu varios derrames cerebrais, ademais da rotura de 8 costelas. Estivo máis dun mes na UCI. La vidriera del coche estaba hundida hacia adentro del impacto contra las personas. O investigado, un veciño da cidade nado en Monforte hai 50 anos, deu negativo nas probas de alcohol e drogas. Recoñeceu na súa primeira declaración que pretendía chamar a atención e máis tarde asegurou ter o cerebro controlado por unha mafia e que o coche estaba teledirixido. Permaneceu varios días na sala de psiquiatría do Hospital Marítimo de Oza, pero a conclusión dos investigadores é clara. O atropelo foi premeditado,
buscaba causar o maior dano posible e por iso escolleu unha intersección céntrica e moi concorrida para actuar. A Garda Civil rexistrou en Valencia a vivenda do exmarido e pai da muller e a nena que apareceron degoladas o martes na localidade de Chilches e que está detido como principal sospeitoso do crime. Asesinaste tú a María José y a Noemí. ¿Por qué lo hiciste? O presunto asasino estivo presente durante o rexistro e foi increpado, como escoitan polos veciños. Xa tiña unha orde de afastamento da súa exmuller que estaba rexistrada no sistema de protección Biogen. A autopsia demostrou que nai e filla de 48 e 12 anos levaban entre 36 e 48 horas mortas cando as atoparon. De volta en Galicia, un barco que estaba abandonado na dársena de Bouzas en Vigo afundiu esta tarde causando un verquido de fuel e aceite. A autoridade portuaria puxo en marcha o dispositivo anticontaminación no que participan varias empresas especializadas. O obxectivo é que non se expanda a mancha de combustible lubricante. A última hora, a situación parecía controlada. Retomamos neste punto esa información de última hora que abríamos o telexornal. O expríncipe Andrés de Inglaterra queda en liberdade. Abandonaba a comisaría tras 11 horas detido pola presunta filtración de información confidencial ao pederasta estadounidense Jeffrey Epstein. Londres, María Sabarís. 10 horas despois da súa detención, Andrés Mountbatten Windsor foi posto en liberdade. Puidemos ver as súas primeiras imaxes reclinado nun vehículo ao abandonar a comisaría. Horas antes, Carlos III expresou nun comunicado a súa preocupación polas acusacións e reiterou o seu apoio á investigación. Ademais, o monarca sublimiou que a lei debe seguir o seu curso. O irmán do rei foi detido esta mañá por, supostamente, compartir documentos confidenciais con Jeffrey Epstein. Máis asuntos. Chegou ese día tan ansiado desde que empezamos o ano. Tampouco é que vai a comezar o verán, pero despois de mês e medio chovendo, hoxe polo menos apareceu o sol. Dis que queda ata o sábado. Teñen razón os antropólogos ao explicar que os folións do entroido son o rito para que esperte a primavera. Despois de 50 días cos pés na auga e co pescozo dobrado debaixo de paraugas e capuchas, de 50 días de facer da necesidade virtude, de escuridade, de vento e de bastante insistir, agora, por fin sí, saiu o sol. Que non o vemos dende cando? Desde outubro. Viene un anticiclón y viene el buen tiempo. Ah, mira. Falta bueno, nos hace tamén. Que bueno, sí. Agradece, sí. Anda xente facendo planes xa para... Pa playa ainda non, me parece. Que é o que máis presa nos corre. Eso tamén importa. Ah, que sí. A melodía do bo tempo está no aire, aínda que moitos aínda non acaban de atreverse a desfacerse do paraugas. Claro, hai que traelo por si acaso, non vai a ser que choiva e que haya que abrilo, non vai a ser. Si o tempo acompaña, igual o fin de vamos á playa. O anticiclón asenta e promete para sábado e domingo unha suba de temperaturas. Agradécese ata esa pequeniña molestia nos ollos pouco afeitos e as terrazas van camiño de encherse, así que vayan quedando enxoitas. Pero os impacientes a cougo, dentro dun mes e un día, será primavera. O Simposio Nacional de Oncoloxía de Precisión aborda en Vigo a necesidade de que os pacientes accedan a terapias innovadoras nunha fase temperá. A 8ª edición deste simposio reúne en Vigo especialistas de toda España. A aplicación da intelixencia artificial á oncoloxía ou a seguridade e calidade dos tratamentos son outros dos aspectos que se debaten. Na Alameda de Santiago podemos facer dende hoxe un percorrido visual polos acontecementos máis importantes do 2025 na capital galega. Eventos culturais e deportivos, o regreso das esculturas do Pórtico da Gloria ou como viviron os composteláns o apagamento de abril baixo a ollada dos fotoxornalistas de La Voz de Galicia. Con eles fixo unha autofoto o presidente da Xunta tras percorrer as 80 imaxes da exposición. Probablemente habían escoitar falar estes días dos chamados Terians, os seguidores dunha subcultura que se identifican a sí mesmos como exemplares de algunha especie animal. O fenómeno non é novo, pero nas últimas semanas logrou captar a atención das redes sociais ata poñerse de moda en todo o mundo. Se nestas imaxes ven un can correndo e chimbando pola praia,
Dende o punto de vista do seu protagonista, efectivamente está no certo. O suxeito que así actúa identifícase a si mesmo como outro animal, igual que ocorre con estoutro que se presenta como unha serpe que pode aparecer reptando pola rúa. Todos son Therians, seguidores dunha subcultura cusas orixes se remontan ás últimas décadas do século pasado, pero que nas últimas semanas foi gañando relevancia nas redes sociais ata converterse nun trending topic de escala mundial. E como os espécimes, os que se senten ligados emiten os seus sons polo que poden miañar ou ladrar. Moda ou non, o certo é que o movemento Therian permite que os seus seguidores socialicen entre sí, o que non quita que tamén o poidan facer cos humanos que se seguen a identificar como exemplares da nosa propia especie. Pasou o mércores de cinza, pero o entroido aínda non rematou, porque queda esta fin de semana de piñata nalgunhas localidades da provincia de Ourense, como o Carballiño. Ali desfilará o domingo a comparsa máis exitosa deste ano, que está arrasando con todos os premios. Chámase a comparsa Os Parrandas do Irixo. Unha comparsa de nova creación, moitos premios, gañamos os 3 anos no Carballiño, este ano participamos en Ourense e gañamos tamén, o ano pasado en Celanova, en Cortegada. O tema é xuntarse cos veciños, cos amigos, somos máis de 100, estamos pasando moi ben, moitos meses de confección dos disfraces. Pola súa originalidade e o seu espírito do entroido tradicional, a comparsa Os Parrandas do Irixo está sendo a máis exitosa dos desfiles en Ourense. Estamos encantados de que ese tipo de entroido tradicional lle este gustando a xente alá por onde imos. Incluso levamos dúas cancións propias feitas pola comparsa e ese é o espírito do entroido. Cos seus traxes de abellas deseñados e confeccionados por eles e elas están triunfando coa súa revolución na colmea. A presidenta diseñadora Tania Gallego prácticamente remata un entroido e está xa deseñando o seguinte disfraz. Son artesanais, cada un fai o seu e son moitas horas. Maíz por maíz, o sea, cada graíño vai pegado. E seguen aquelando os traxes porque aínda van seguir desfilando e dando espectáculo na fin de semana de piñata. O importante é pasalo ben, disfrutámolo moito e vivímolo con moita intensidade, a verdade. Quédanos sábado Celanova, domingo Cachucha aquí no Carballiño e 28 Cortegada. Dinamizadoras fundamentais da cultura galega, as bandas de música funcionan como escolas, como canteira musical e dan cohesión social, sobre todo no rural, como lugares de reunión. En concellos como Valga, cun censo de apenas 6.000 veciños, case un 100 integran as agrupacións musicais municipais, nunha historia de éxito desde 1999. Comezaron o ano con forza cun concerto de bandas sonoras de cine no Auditorio Municipal, un éxito máis nos 27 anos de vida da banda de música de Valga e do seu director e fundador Manuel Villar. Desde aquela, un orgullo local co apoio entusiasta da veciñanza. Todo Dios sabe o que é a banda, quen forma a banda, quen dirixe a banda, os membros que están na banda. Fabián entrou na escola de música aos 3 anos e agora con 32 é o máis vello da banda de 30 músicos, o menor de 11 anos. Como profesor na escola e presidente da Asociación Cultural que a xestiona, loa as vantaxes destas agrupacións musicais abertas a todo o mundo. Aprendes uns valores como é o respeto hacia o resto das persoas e un pouco o entorno e a familia de estar todos xuntos e unidos e tirar cara a un mesmo camiño. Estamos xuntos cos compañeros e conocemos xente nova. É unha das bandas máis novas de Galicia, pero ten actuado tanto en eventos internacionais como en festas populares. Organizan tamén ciclos de música, canda intercambios culturais e un campamento musical moi recoñecido. Desde Puebla, cando é por Semana Santa, facemos o desenclavo alá. Podenos chamar desde Catoira. Fixo o seu Carmina Burana, o ano pasado fixo un musical que temos unha xova orquesta tamén, espectáculo de sonido, fai 2 anos con fogos de artificio. A Federación Galega agrupa preto dun 100 e arredor de 7.000 músicos federados, unindo tradición e mocidade e consolidando as bandas de música como piares culturais. Estamos no taller de Johannes Gutenberg. O ourive alemán vai estrear o invento que cambiará o mundo. A primeira imprenta de tipos móviles que permitiu a produción masiva de libros e, polo tanto, a difusión do coñecemento. A primeira obra que decide imprimir é a Biblia. De aquí sairán 180 copias impresas ca nova máquina, pero rubricadas e iluminadas á man. Iluminar é dar cor ás figuras ou as letras, o que fai moi especial este tipo de edicións.
Calculase que quedan 48 deses 180 exemplares e non todos íntegros. Un deles foi poxado hai xusto 100 anos por $100.000, que agora serían case $2 millóns. Ese foi o prezo, cousa distinta é o valor, incalculable. Imaginen ter nas mans un libro que hai case 600 anos o propio Gutenberg sacou da primeira imprenta. Emocionante. Ata mañá.